Bueno, como vos decía no anterior vídeo, estábamos cos cuartos, verdade? Eu teño aquí xa, decíamos que un cuarto cabía 4 veces na unidade. Unha vez, 2 veces, 3 veces e 4 veces na unidade, vale? Sí? Un cuarto, vale? Un cuarto, que é o mesmo que falar do 25%, e do 0,25, sí? Dependendo do contexto no que esteamos, vamos a empregar a fracción, o porcentaxe e o decimal. Por exemplo, o porcentaxe utilizámoslo cando, por exemplo, agora que é época das rebaixas, e que algo estea rebaixado ao 25%, pois é algo que ten o seu precio, todo o seu precio, dividido en 4 partes, vale? Sí? Entonces nos fan o descuento de o 25% de unha desas partes, sí? Bueno, isto pouquinho a pouco, agora o que quero é, máis que nada, que vos centredes no concepto de fracción, vale? Sí? Entonces, decíamos que collamos a libreta, facemos un cadrado máis ou menos de 10 por 10 e dividímolo en 4 partes iguais. Témolo todos dividido en 4 partes iguais, vale? Entonces, unha vez que temos eso debuxado na libreta, pois poñemos nun das porcións, poñemos un cuarto, que é o mismo que o 25%, e o 0,25. Con isto non se nota moito, vamos a poner con un rotulador mellor que se ve, vale? E vamos a escribir que isto lese en matemáticas, non? Simbolízase así, desta maneira en matemáticas, e sería unha parte de 4 partes, sí? E en matemáticas falamos de un cuarto. Un cuarto, de acordo? O 25% é 0,25, vale? Entonces, un cuarto é o mismo que se faláramos do 25% ou en decimais de 0,25, vale? E isto sí que é importante saber esta relación entre estas tres expresións, entre a fracción, porcentaxe e decimal. Pero vámonos a centrar no que son as fraccións, sí? Vale. Agora pregúntovos, si esta parte de aquí, blanca, é un cuarto, canto será, ou que fracción sería esta parte toda que estou pintando, vale? Si a parte blanca é un cuarto, toda esta parte que pintei de negro, que fracción sería? A ver, pois mirad, esta sería un cuarto, este é outro cuarto, outro cuarto e outro cuarto. Ten 4 cuartos, verdad? 1, 2, 3 e 4 cuartos, verdade? Si este é un cuarto, os demais que serán 1, 2 e 3 cuartos, vedelo? 1, 2 e 3 cuartos, serían 3 cuartos. Si este é o 25%, canto serían estas 3 partes xuntas? Sabemos que toda a unidade é o 100, verdade? Si esta é o 25, pois estas 3 partes ocupan o 75%. Vedelo? Vedes as relacións? E en decimal sería 0,75. Sí? Mirad, 3 cuartos. 1, 2 e 3 cuartos. 3 partes de 4. De 4 partes que eu dividín a unidade, collo 3 cuartos.
un cuarto, máis un cuarto, máis un cuarto, 3 cuartos. Mira, aquí nos hai un cuarto, máis un cuarto, máis un cuarto, son 3 cuartos. Vale, pois isto o copiamos na libreta. Sí? E agora vos deixo uns pequenos exercicios, vale? Mirade, nesta ficha que quen a necesite vos la mandaremos, podemos la mandar na aula virtual